Estimadísimos, hoxe vamos a falar dun tema que moito pouca xente relaciona. É a influencia dos implantes dentarios bien feitos con a perda de peso. Cando nós non temos unha dentición adecuada, nós temos tendencia a comer cosas máis moles, máis papas, normalmente ricas en carbohidratos e facemos menos presión para mastigar. Ou seja, nós non disminuímos o apetito porque a presión para mastigar activa mecanismos neuroendocrinos que tiran a fome. Cando nós facemos unos implantes dentarios, que é o máis parecido aos nosos dentes, nós conseguimos comer comida máis normal, carnes, peixes, cosas máis rillas, nós presionamos moito para mastigar e con eso conseguimos tirar a fome. Eu concretamente, depois de facer os míos, sin darme conta, conseguí perder 2 kilos. Así que, se realmente tiene problemas de dentición, piensen en implantes dentarios e eu claro que vou recomendar aquella en clínica que lo fez conmigo e que é a nosa parceira e fica en un registro. Teña un fantástico fin de semana.